Ante todo, moitas gracias ao Consello da Cultura Galega, nomeadamente a Rebeca, por traernos unha vez máis a deixarnos contarvos o que fixemos este último ano, no 2016-2017, no Illote de Guidoiro Areoso, porque para nós estamos intentando resumir e esperamos non alongar moito a nosa presentación, porque nos gustaría tamén teros a vosos comentarios, preguntas, e hai moita xente ademais que está aquí na propia charla que ten moito que aportar, tanto porque participou de diverso xeito no proxecto, así que aos que estades por aquí e que ademais participachedes, os animo despois a contarnos e a discutir o que vos pareza. Nos, facendo esta charla, a verdade que nos costou moito resumir e temos aquí unha escaleta e así uns varazos para limitarnos. Así que vamos a ser moi sintéticos, vamos a deixar cousas no aire seguramente, pero eso, vos animamos a preguntarnos agora ou despois, cando nos atopamos nos seguintes sitios. Eu son Patricia Mañana, María José Bóveda e Santi Vázquez Collazo, que somos os representantes do pequeno equipo arqueolóxico que actuou entre o 2016 e 2017 no Illote e que, ademais, pois iso, vamos a ver agora de que está composto. Vamos a repartir a charla entre os tres deste xeito, vamos a facer unha pequena presentación, resumir os resultados, que quizáis sexa o que máis pode estar interesante agora, un proceso de traballo moi importante que é o que fixemos para deixar o túmulo a Mamo a 4 como está, unha parte tamén moi importante deste proxecto que foi a comunicación durante todo o proxecto arqueolóxico e o que creemos o impacto que tuvo, e despois a modo de conclusións e tamén para, si eso, abrir un poquinho de debate, unhas liñas xerais do que sacamos nesta intervención. Xa non teño que contar moito despois do que Ramón pois nos contou sobre o estado de erosión e o peligro que ten o Illote Areoso en canto ás dinámicas costeiras e como están evoluindo e cambiando os distintos frentes desta costa. Ainda podo, non? Entonces, estamos nun sitio que desde fai polo menos 10 anos é moi evidente que o nivel de erosión está afectando e desmontando sobre todo as partes da duna, esta parte da norte do Illote, e se están, ademais, neste proceso de desmonte de todos os frentes dunares, aparecendo toda unha serie de restos arqueolóxicos que se coñecía que había desde polo menos os anos 80, pero agora o que está pasando é que se están a descubrir quitando a capa protectora da area que teñan encima e como consecuencia se están a perder. Estamos, polo tanto, nun sitio, nun contexto de especial vulnerabilidade, que sempre me costa moito dicilo, e que está destruíndose a pasos axigantados. É un sitio que corre evidente risco de perda de información. Cada día hai información que se está perdendo e nos chegamos a este sitio despois de moitos esforzos, sobre todo por parte da Xunta de Galicia, diversos colectivos como os que estades por aquí, presionando para chamar a atención do que estaba pasando no Illote, de que este sitio estaba a ser destruído e que estamos perdendo información moi relevante, porque además estamos nun sitio especialmente interesante a nivel arqueolóxico. Os sitios que detectamos que tiñan máis risco de destrucción eran a Mamo a 4, que aquí tedes fotos desde os anos 88, que temos que falar aí, a ver se os arqueólogos fixemos algo ou chegamos xusto nun momento no que empezaba precisamente todas estas dinámicas a destapar o patrimonio do Illote, pero aquí vedes a Mamo a 4, pois eso, fai 30 anos, pois xa conto fatal, como estaba cando se empezou a volver a ver e a volver a ser identificada e, pois eso, no perfil da duna empezou a volverse a ver os restos da Mamo, sobre todo porque empezaban a agromar os chantos da cámara que despois se foi destapando cada vez con máis prisa ou con un avance máis importante. En todo o Illote, que é en realidade un sitio moi pequeno, hai documentadas 5 mamas, que non se ve nada, pero temos moita información en liña que está aí máis facilmente visible, pero están, sobre todo, nesta zona da Playa Sur, na parte sur do Illote, e nesta zona de aquí
están as outras mámoas. Unha delas é moi mítica, polo menos para nós é moi mítica, que é un dos xacementos que desde que se empezou a ir por aí fomos vendo como cada ano que pasaba se iba perdendo cada vez máis e máis material hasta que absolutamente todo o dolmen acabou no chan e desbaruxado, que é a mámoa 5 que está nesta posición central. En todo o illote aparecen restos en superficie, restos arqueolóxicos, sobre todo cerámica, que é o máis visible, pero tamén aparecen, por exemplo, muiños de pedra e restos de osos, sobre todo no que estamos intentando cambiar de nombre nas zonas de intermareal, en vez de paleochan, que sobre todo nesta zona de aquí é onde máis material se acumula, que como xa nos mostrou Ramón, pois eso, está en unhas condicións moi especiais de preservación e apareceu aí moito material arqueolóxico desde fai moitos anos. Pero eso non quita que no resto das playas que hai no illote, pero sobre todo desde este marxen cara ao sur, aparezca moito material. Entón, partíamos destes condicionantes e tamén da clara evolución de como este elemento do intermareal, que nos mostrou moitas fotos tamén, pois estaba rompéndose e perdendo información, pero dunha maneira moi acelerada. Esta é unha fotografía aérea feita con dron, por medio de fotogrametría, desta zona do intermareal oeste. Están marcadas onde se excavaron este ano as pistas a 6 a 7, e aquí podedes ver, non sei se se ve moi ben, como unha especie de forma circular que está marcando este paquete de terra negra que é moi preta, está moi firme, que se foi desmontando e este frente está aquí neste momento, no 2017, agora se non sabemos onde estará, seguramente aquí. Con outro fenómeno que tamén é moi propio destes contextos costeiros, ou polo menos así estábamos aprendendo agora nós, de que varía moito pois dunha temporada a outra e cambia moito pois onde está a area en inverno e en verán, por exemplo. Entonces, tamén estamos vendo e constatando, como dice Ramón, que todo ese frente que está cara ao oeste da zona da Duna do Norte estáse desmontando a pasos axigantados e está traendo area para toda esta zona e tapando os restos, pero tamén creo que axuda a que se rompan con máis facilidade. Entonces, basicamente, nos chegamos aquí cunha premisa do proxecto que está promovido pola Xunta de Galicia de identificar e caracterizar da mellor posible todos estes restos que estaban aparecendo e que se estaban destruindo e rescatar toda esa información. Para iso planteouse, sobre todo, unha excavación centrada na mámoa número 4, que este era o plan inicial de centrar a maior parte dos esforzos nesta estrutura e na súa caracterización, de como se construíu, como se foi formando, o que lle pasou durante todo este tempo, e tamén toda unha serie de sondaxes e inspección da superficie do illote para recuperar toda a información que estes fenómenos costeiros estaban sacando á luz. E tamén tiñamos moi claro que había que facer unha campaña de divulgación que correspondera, tanto promovida desde a Xunta como polo noso propio interés e, o noso propio perspectiva de que é a arqueoloxía, unha campaña de comunicación que explicara día a día, o máis posible, dentro do que cabe, como iba avanzando o proxecto, que queríamos facer e os obxectivos que tiñamos e como íbamos evolucionando. Isto é todo o equipo que estamos aquí implicado, que non somos uns representantes, que non podo máis que agradecer a todos os que participaron a súa paixón, que notase moito eso nos traballos porque se levan de maravilla e que nos permite ademais unha conversa e unha fluidez nos traballos que foi moi interesante e ademais do equipo de intervención que máis ou menos éramos 5 ou 6 arqueólogos, ás veces 7, fomos os que fixemos o traballo, pero estábamos apoiados por unha grande cantidade de investigadores ou especialistas que colaboraron no proxecto. Desde Ramón, que para nós foi unha bendición coincidir contigo por todo o que por todas as conversacións simplemente e toda a información que nos das, pero tamén contamos con un experto para identificación de restos óseos, de restos humanos, de identificación de arte megalítica, rochas, materiais arqueolóxicos, etc. Que basicamente somos todos estos. Isto é así un pouco unha lámina horror vacui. Estades algún por aquí tamén, máis ou menos intentei buscar algunha foto de cada un para agradecervos desta maneira a vosa colaboración.
E agora empezamos cos resultados da mama. Como ti vexes? Ben, eu vou falar do que está arriba do xacemento. Eu a verdade é que para min entrar no equipo foi un auténtico privilexio. Entrei a equipo feito, cheguei como subdirectora porque, por se acaso non vos dades conta, ir a unha illa é difícil. Entón, había que dar a posibilidade de que a directora puderse faltar algunha vez que outra. Entón, fun con unha especie de apoio para permitir que Patrick tivera día libre de vez en cando. Ben, aquí está a duna e aquí está o equipo arqueolóxico retirando a duna. Esta retirada, que normalmente en terra significaría un par de días de unha máquina, unha limpeza de perfil, despois unha máquina retirando toda esa duna, convertiuse en unha especie de traballo heroico onde se invirtieron máis de 9 días, un equipo de entre, como estaba dicendo Patrick, pues eso, entre 5 e 7 persoas, retirando todo con sacho, pala e carretillos. Aínda que a area parece branda, moverse por ela non é tan fácil e, sobre todo, intentar desplazar carretillos. Entón, o traballo foi realmente moi duro. Aquí se está facendo a regularización dos perfis. Isto xa é avance de excavación, tamén a parte de regularización. Esta regularización permitiunos ter unha ventana aberta ao xacemento, directa ao pasado, donde nos sirviu para que tivéramos unha especie de chuleta que nos iba dicindo os niveis aos que iríamos chegando progresivamente. Das dunas que cubren o xacemento, xa falou algo Ramón. Eu pensei que se iba a estender aínda máis, pero, creo que é suficiente para que vos fagades unha idea de que é o que cubre o xacemento, esos prácticamente 2 metros de arena dunar e de arena de praia, que ten algunhas... A estratigrafía realmente a mí me recorda unha tarta de galletas, porque é tremendamente horizontal. Esas manchonas máis oscuras que tedes por aquí realmente se corresponden con zonas máis edafizadas, con formaciones de suelo, e son os restos orgánicos desos procesos de formación onde temos vegetación. O resto é o que estades vendo aí, é unha praia na que de vez en cuando aparecen uns grandes manchóns que se corresponden con esa vegetación que quedou metida dentro da duna. Esta parte de aquí, onde está metido o túmulo, tapado por estos gavións que realmente protexen o xacemento, que quedaba do xacemento do ataque da marea, a limpieza, a regularización e realización de diferentes tomas de mostras por parte do equipo interdisciplinar, desde o punto de vista edafolóxico, se fixeron bastantes analíticas nese perfil, permitiunos non só o que eu decía antes, o de coñecer como iba a progresar a excavación, sino ter moitos datos desde as cronoloxías que vos acaban de comentar a moitas outras cousas que irán saindo pouco a pouco porque non está determinado aínda todo o traballo de laboratorio do xacemento. Aquí vemos a horizontalidade desas superficies de duna, que normalmente cando penso en duna penso en algo máis ondulado e realmente aquí eran completamente horizontais. Unha vez retiradas, todos esos, falamos de 2 metros prácticamente, chegamos á zona realmente que nos interesaba a nos, aos arqueólogos, a parte onde estaba Mandanga. Aí atopamos ese suelo máis edafizado, era tremendamente areoso, pero xa tiña esos manchones escuros. E a verdade é que o primeiro que empezamos a topar foi tremendas sorpresas, porque nesta zona onde non esperábamos demasiadas cousas, esperábamos que realmente fora un terreno a retirar para baixar en dirección ao que nos interesaba, que era o túmulo, sorprendeunos moito coa aparición de materiais que non esperábamos atopar ali. De repente nos atopamos un xacemento da Idade do Ferro situado sobre o túmulo. Esa fíbula que tedes aquí procede destos niveis. Aquí xa se ve que o que é a cámara
empeza a tomar forma, de unha cámara que considerábamos unha pequena cámara prácticamente pecha sobre sí misma, foi convertíndose nun pedazo dolmen de bastante entidade. Empezaron a aflorar outra serie de estruturas que a verdade que nos despistaban bastantes. Estas estruturas, moitas delas externas ao túmulo, son estruturas de carácter lineal, cuya funcionalidade desconocemos por completo e que están asociados a esos niveis da Idade do Ferro, donde aparecen máis materiales desta época, aparecen máis bronces que se poden colocar neste mesmo momento, un pequeno anel, unha varilla ou un tubito, e despois moitísimo material cerámico desta época. A verdade é que quedamos bastante sorprendidas, non tiñamos moi claro a que viña todo isto, pero está claro que estas persoas estaban interesadas en relacionarse co xacemento tumular, que entendían que existía algo, que fixeron cousas que aínda non sabemos precisar hasta que punto cantas coa estrutura megalítica. Falábamos destas estruturas, creo que aquí podes velas, vedes estas estruturas lineais, que sobresaben que van fora do que é o túmulo propiamente, e apareceron despois outra serie de cousas que a verdade é que aquelo máis que unha excavación parecía un programa de cuarto milenio, porque a verdade é que saíron cousas que a día de hoxe aínda non sabemos moi ben como interpretar. Apareceron cousas como esta pedra pseudocircular plana, rodeada de outras pedras moito máis pequenas que a circundaban, de decir que claro, o tipo de niveis que temos, que son niveis tremendamente areosos, a pesar de ser máis orgánicos que a propia duna, dificulta tremendamente a compresión da estratigrafía en todo este sector. Durante algún momento de pseudotormentas, de grandes ventos que pasamos ali no xacemento, foi interesante chegar e ver como en un día tiñamos 20 centímetros de duna prácticamente tapando todo o que excaváramos o día antes. Entón, eso quizá explica esa variabilidade, esa forma en que estas pedras aparecen en e dentro destos niveles areosos. A non existencia de cimentacións tampouco nos permite moi ben saber como se relacionan. Únicamente sabemos que están de forma clara e sin ningún tipo de dúbida, sobre o túmulo e a distancia das estruturas tumulares. Únicamente esta pedra circular está rodeada desas outras pedras, está depositada en contacto, que non sobre directamente, o que despois era a coiraza do xacemento. Aquí, como os decía, apareceron eses materiais. Según, tamén aparecían cousas que posiblemente se trate de depósitos, quizá depósitos votivos, non o sabemos, con materiais de difícil datación, que poden ser desta época hasta a idade do bronce, materiais cerámicos, quero decir, que realmente parece que hai unha interactuación co xacemento, quizá algún tipo de depósitos votivos. A verdade é que non sabemos moi ben que estiveron facendo por aquí, porque as evidencias son moi confusas, pero están, e sabemos a época, e todo o que de momento podemos decir sobre isto. Outro detalle, como os decía, a cámara vai tomando esa forma para convertirse en esa gran cámara que despois nos atopamos formada por 10 esteos con creo que despois Patri vos va a comentar alguna cousa máis sobre ela, que recorda levemente a Campiño 6 por as características, aínda que a outra é de maiores proporcións. Tiña unha lousa de cuberta que estaba vencida no interior da cámara e que está depositada sobre estos niveis. Xa estamos en unha zona, en un nivel máis oscuro e menos areoso, aínda que sigue sendo areoso, que cubre todo o túmulo, dentro e fora da cámara. Esta pedra está incluída en ese nivel, tapada parcialmente por ese nivel, e ao mesmo tempo sobre el. Pasa como coas estruturas que vos comentaba, desas estruturas lineais.
Tivemos que retirala, despois falará máis Santi dos problemas que deu ese tipo de, vamos, todo o traballo de intentar facer un traballo sen a posibilidade de ter medios mecánicos foi bastante duro. Bueno, aquí podedes ver esas estructuras, podedes ver que xa aparece o dolmen claramente definido e tamén unha das cousas máis importantes que temos na zona que é nesta zona dos niveis superficiales do xacemento, que é o cuncheiro. Un gran cuncheiro que agranda e monumentaliza todo o sector sueste do xacemento. Bueno, aquí as estruturas das que falábamos, estas estruturas lineais, que creo que se aprecian claramente, que no caso desta profundiza e continúa baixo a duna, non sabemos cara onde vai, ni para que se usaba, únicamente sabemos que ten materiais asociados, nada máis. Esta outra, que pola contra, esmorece e desaparece sin darnos máis explicación sobre a súa funcionalidade. Outra estructura que esta sí que está claramente vinculada co xacemento é un semicírculo de grandes pedras que está relacionado claramente co concheiro, vedrá aquí, xa que algunha das pedras escavouse o cuncheiro para colocala. Tamén está en esta zona máis superficial, tamén, como vos decía, o cuncheiro, digamos que é a estrutura máis chamativa das que tenemos no sector superficial do xacemento, a cada os 45 centímetros en algún punto de cunchas acumuladas, o cuncheiro está completamente cheo de material cerámico, de diferentes épocas, como para facernos unha idea do que nos podía parecer, bueno, vedes aquí, este é o concheiro, este sería o acceso cara ao túmulo, e como o recubre completamente. Aquí, pousado, temos este achádego que é un punzón de oso, é un puñal de bronce, o cal nos permite facernos unha idea, o ser bronce da datación da que estamos falando, e que é moi serodia con respecto ao que vai ser o xacemento megalítico que temos no interior. Decir, este sería o círculo lítico do que estamos falando, que decir que o cuncheiro, a parte da súa potencia, destaca porque aparece en algunhas zonas grandes cantidades de ostras que en certos momentos casi parecen que están colocadas para resaltarlos, especialmente unha gran concentración de ostras que está no lado norte do sueste do xacemento, que sería esta que tedes aquí. Decir que en algúns casos esas ostras que son brutalmente grandes, son como 3 veces unha ostra actual, en algún caso apareceu completa, tanto a parte de arriba como a parte de abaixo, e casi parece que están colocadas así intencionalmente. A nos, polo menos, dábamos esa sensación mentras que excavábamos. Máis cousas que son importantes. Estas dúas grandes pedras que proceden tamén da estrutura da cámara están parcialmente cubertas polo cuncheiro. Polo tanto, está claro que o momento no que a cámara se desguaza, por decir de alguna maneira, se deciden, non sabemos como ni por qué, pero evidentemente deciden destrozar a cámara megalítica e as deixan nas proximidades. Eso sucede antes de que empecen a darse o gran banquete, que será este tremebundo concheiro que está ao rededor do sueste do túmulo. Bueno, decir que o concheiro aparece, bueno, os niveis se repiten tanto no exterior do túmulo como no interior. No interior tamén aparecen cunchas, non é un cuncheiro tan monumental como o que tenemos fora, pero sí que aparecen cunchas máis fragmentadas. En algún caso parece case como unha especie de polvillo de cunchas, que ás veces unha das preguntas que nos facemos é se realmente non estarán arrastradas no interior de pasar sobre ese gran cuncheiro mentras que salen e entran do interior da cámara. Outro detalle que é importante comentaros é que o mar comeuse unha pequena parte do interior da cámara, que a verdade foi unha pequena puñeta que nos fixeron, porque comeu unha parte que creemos que é das máis interesantes, e reencheuse con esta area que vedes aquí. Este sería o corte causado polo mar, no que tamén vedes esas cunchiñas, ese cuncheiro interior do xacemento.
Aquí tedes os materiais parte dos materiais que temos nestes niveis superficiais. Pois nada, temos materiais que son claramente da idade do ferro, como vos decía, tenemos longobordos que nos están falando dun momento, pois eso, dunha idade do bronce, temos materiais claramente calcolíticos, por último, temos materiais que son, sin ninguna duda, de orixe neolítica, e iso dá paso a que Patri nos conte o de dentro. Que pasou antes de que viñeran todas estas persoas e que xunto que toda a acumulación de cunchas que acumularon en todo o sureste, que o cuncheiro chegaba máis ou menos desde esta banda hasta cubría toda esta superficie da coiraza, pois que pasou antes deste momento? O que vedes aquí, tras retirar casi completamente o cuncheiro, quedaba a vista perdón, penso que grito un montón, pero non grito suficiente. Pois despois de retirar todas as cunchas, quedaron á vista toda esta estrutura de pedras, a coiraza, que rodea o túmulo nas partes que está conservada. Hai unha boa parte tamén que está destruída por toda a acción do mar. Como decía Mariajo, estas pedras que vedes aquí, que están un poquinho desde outra perspectiva, saíron da propia estructura do dolmen. Cando esta xente empezou a acumular aquí as cunchas, seguramente na idade do bronce, o que fixo tamén foi desmantelar gran parte do túmulo. Polo menos lle quitou estas tapas de aquí, esta pedra que vedes aquí, a colocamos despois aquí, como explicará despois Santi, a cuberta da parte do corredor deste dolmen, e esta pedra que vedes aquí seguramente tamén sería parte desta estrutura de cuberta, pero ademais de estar fragmentada, non está enteira, pois como o resto da estrutura do dolmen tamén estaba bastante fragmentado, non o pudemos repoñer no seu sitio. Pero sí que é claro que serían partes estruturales da cámara que neste momento desfán. E ademais temos unha proba moi clara de que se desfai nese momento, porque ao levantar estas grandes pedras, abaixo apareceu restos que foron moi complicados de identificar no resto do cuncheiro, como foron as cunchas de mexillón, que é o tipo a especie máis abundante do cuncheiro, pero que é moi frágil e apenas sempre aparece moi fragmentada, e ali estaban perfectamente conservadas. O sea, despois da primeira mexillonada, pois empezaron ali a desfacer o dolmen, e como decía Mariajo, temos evidencias de que con esa destrucción tamén entraron dentro. Dentro non atopamos ningún material arqueolóxico da época que se atopamos en relación ao cuncheiro. O que sí que vimos é que despois de quitar esa terra con cunchas, veíamos toda unha capa de pedras que chegaba hasta o inicio da cámara. Estas dúas pedras son o corredor, e aquí empezarían as lousas, os chantos da cámara, pois estaría cunha especie de entullo de pedras que entra hasta o interior da cámara e sale hasta fora pola zona do acceso, que estas pedras que vedes aquí. Un elemento especialmente significativo relacionado con todo este momento que estamos empezando agora baixo o cuncheiro é a identificación dun gran número de doas. Esta que vedes aquí é unha que saliu que é como unha oliva negra, pois igualiño que unha oliva negra, pero en pedra. Creemos, bueno, ainda estamos a estudiar o tipo de material específico que pode ser outro, e despois apareceron unhas 460, se non recordo mal, pequenas doas, tipo discoidais, como lentejuelas que levamos ahora podemos levar na roupa, pois repartidas por todas, sobre todo pola zona do acceso. No interior, porque vou a contar por zonas o que foi pasando neste túmulo que fomos atopando, baixo estas pedras que entullaban xusto a zona do acceso á cámara, atopamos un nivel de terra bastante limpo. Esta é a parte superficial, aínda queda aí algunha pedra deste entullo superior, e empezaron a agromar neste punto algún material arqueolóxico que consideramos que está in situ. E, como resumen, consideramos que este sería o nivel de uso deste monumento, que é un paquete de terra, no que, non sei se vedes aquí, ao lado desta marca blanca, un pequeno arquiño que é o borde, é o inicio do descubrimento do borde deste cacharro. Este elemento foi o material arqueolóxico máis importante que saliu no interior do dolmen, que relacionamos, por lo tanto, con un momento de uso, e pola súa posición, e porque ten, ademais, este material lítico, que é unha esfera
estou usando palabras que non son moi técnicas. Entonces, unha esfera pulida máis unha serie de machados que están xusto apoiados neste cacharro, consideramos que probablemente hai moita probabilidade de que este material este in situ, o sea, que fai uns 6.000 anos, máis ou menos, pois depositaron este cacharro que vedes aquí xusto pegado na losa de entrada, o sea, no corredor da cámara, xusto aquí pegado. O resto de materiais arqueolóxicos que saíron neste dolmen foron toda unha serie de aixolas e de machados en pedra pulimentada, como estes que vedes aquí, sobre todo pegados nas paredes, do interior do dolmen, pero pegado ás paredes. Incluso algún clavado entre os chantos, os calzos que rodean e que asentan a cámara un poquinho máis abaixo. Outro elemento singular é que na mitade traseira, por decirlo así, cara á lousa de cabeceira, apareceron unhas evidencias bastante podres ou bastante moi mal conservadas de, bueno, ao principio incluso nos parecía ocre, un material moi desfeito, moi pouco estructurado, que con miralo xa se desfacía, non siquiera rascar un poquinho xa se estaba desfacendo, que non sei se vedes que hai así como unhas manchas un pouco máis oscuras, e aquí, non sei se veredes, nas fotos que temos nas redes e que se ve un poquinho mellor, hai como unha mancha un poquinho alargada de un color un poquinho máis marrón claro. Ante a posibilidade de que foran osos, incluso de que foran osos humanos, o que fixemos foi unha estrategia de retirada por bloques en donde aparecían estos indicios, retirando desde a capa superficial onde empezaban a aparecer hasta a zona de contacto co depósito inferior, os engasamos para que non sufrieran o transporte, e o que estamos agora con Olalla López da Universidade do Laboratorio de Osteoarqueoloxía da Universidade de Santiago de Compostela é escavalos no laboratorio. Ademais, como experiencia que vos podemos contar, foi moi importante todo este proceso de espera e secado destos restos, porque así logramos identificar con algo máis de resolución, quizáis, o que é ese material, porque na excavación, entre que, bueno, sempre é máis complicado e o estado de humedade que tiñan, pois con solo barrelos estaban desaparecendo estes restos. Que o que podemos decir por ahora destes restos? Pois, bueno, según o que nos pudimos ver con Olalla, o que aparecen son, efectivamente, restos óseos, moi ben, estamos encantados, que son, por exemplo, esta, non sei se vedes aquí, os superficies de osos que parece que son osos longos, e isto que vedes aquí, o sea, quedan evidencias moi febles, pero son varios osos longos dispostos así en xuntos, o que nos está indicando que son osos depositados, remesidos e recolocados no fondo da cámara. Nos gustaría decir que son humanos, pero non podemos decirlo porque están realmente moi mal, non se pode apreciar a forma concreta dos osos e estamos á espera a ver se co tempo e co expertise de Olalla e toda a xente que traballa con ela, pois son capaces de identificar por medio de algunha técnica se son osos humanos ou non, ou incluso de que época é, e todo un mundo de posibilidades analíticas que se abre por esta vía, que xa vos iremos contando se nos seguides no blog de Guidoiro Digital. Debaixo deste paquete de onde estaba o cacharro e os osos, aparece un chan que é super homoxéneo, que ten ademais, apóyase nel estas pequenas pedras que están funcionando como calzos para que a cámara este ben asentada e que identificamos ou interpretamos como chan o chan de construcción do propio dolmen. O sea, este é un momento no que preparan un chan ben colocado, o sea, un chan posto, teñen as lousas precolocadas, aséntanas mellor con todos estes calzos e despois empeza o proceso de deposición, o sea, un momento previo de preparación e remate da construcción da estructura. Debaixo deste chan, que xa é a base da construcción, e fixemos unha pequena sondaxe e puidos identificar sin problemas que nesta superficie que é dun color xabrento moi mineral, de color moi clara, cun color amarillo espectacular, pois estaban as fosas de implantación de cada unha das lousas e algunha incluso con un calzo, como pudimos ver na lousa de cabeceira e nesta que está ao lado. Cara fora, cara a entrada, cara máis ou menos este-sureste do dolmen, pasa un poquinho mesmo que no interior, pero con un poquinho máis de detalle ou de resolución. Pois se no interior identificamos 3 momentos, pois
máis ou menos pasa o mismo cara exterior, pero, bueno, temos algunha información máis. O que vedes aquí é o primeiro momento no que estábamos retirando as pezas grandes descolocadas e algunha cuncha que quedaba con todo ese entullo que estaba sobre o chan de uso do monumento, e este é xa cando estamos nun momento que identificamos outra vez como o obradoiro ou o momento de construción do dolmen. O que pasa no medio é que cando sacamos ese entullo que cubría parte da entrada e o interior, identificamos que se ven un pouco lonxe, pero aquí se ve como unha especie de anel ou banda que conectaba na zona de entrada ambos lados da coiraza. A coiraza interrumpíase claramente unha vez que retiramos as pedras que estaban máis descolocadas, máis movidas, conecta moi directamente, están colocadas seguidas a esta zona da coiraza todas estas pedras, e por aquí está un poquinho peor conservada ou peor construída, pero máis ou menos ten 1 metro de ancho e interrompe a zona do acceso, polo menos, ou interrompe, pois neso, pódese pasar, pero está construído neste sentido. Unha vez que quitamos este anel e seguimos rebaixando esta terra, é cando estamos aquí no momento que recoñecemos no interior como de uso, osos, cacharro, etc. No exterior, destaca sobre todo, o que vedes aquí con unhas marquiñas de color, son a localización destas 400 e pico doas tipo discoidais, que aquí vedes un momento de recollida. Evidentemente, pois son un montón, que é un elemento bastante singular e que, aínda que o documentamos nun paquete, saliu algunha tamén no nivel superior e é un elemento bastante, bueno, que aínda nos vai a dar de traballar e de pensar para ver de que tipo de elemento é. Seguramente sea dun único collar ou non. Este é o plano de localización de todas as doas e aquí, sobre todo, apareceron os machados. En total, hai uns 20 machados en toda esta intervención e prácticamente todos, salvo un par, 2 ou 3, apareceron, pois eso, algún apareceu por aquí fora, pero casi todos apareceron aquí no interior, xunto coas esferas. Unha vez que pasamos este momento de uso cara fora, isto que vedes aquí, máis ou menos, é o chan de construcción do monumento. Unha cousa moi interesante que identificamos tamén neste sitio, que tamén pasan outros xacementos deste tipo en toda Galicia, é que, bueno, parece que cando construen este monumento están xogando tamén cos elementos que teñen no entorno, os elementos naturais, en concreto, con toda esta serie de afloramentos naturais, que aquí hai un ben claro, onde limita a coiraza. Excavando aparece outro aquí que corta en sentido perpendicular ao eixo de entrada. Debaixo desta pedra que é a que quitamos de aquí hai outro afloramento que está facendo como se encadrara a zona de acceso ou visita típica dos monumentos megalíticos, que cando se están enterrando aquí a xente, o resto de persoas que acompañarían o enterramento, o máis probable é que se colocaran na zona de entrada, como nos facemos nos enterros, pois que quedamos cerca de onde se ofician os rituais. Debaixo desta terra que vedes aquí, pois eso, identificamos toda unha serie de sucesións de eventos naturais hasta chegar outra vez a este nivel de xabre que é o granito da zona en descomposición, que é a base do túmulo. E o mismo por esta zona de por aquí, que é unha pequena cata que fixemos nesta banda para identificar a sucesión de estratos naturais. Un elemento especialmente bonito, e, bueno, a min me encantan as corazas, eu que sei, cada un ten as súas cousas, pois a min dos elementos constructivos das mámoas eu flupo máis coas corazas que outras cousas, e a coraza que temos aquí neste túmulo de Areoso está especialmente ben conservada e ten varias características que son interesantes. Unha delas é que, bueno, todo isto que vedes por aquí está perdido pola acción do mar. E supoñemos, porque normalmente é así, é que máis ou menos son circulares rodeando a estrutura do dolmen. A coiraza está moi ben conservada hasta a altura do dolmen e máis ou menos, pois se somos nós, cubre como hasta media altura, un pouquiño máis ou menos ao ombreiro da cámara, o sea, está recubrindo, como se é de esperar tamén, hasta media altura e, polo tanto, a mitade superior do dolmen quedaría á vista unha vez que se construíu o monumento inteiro, o sea, que se vería a parte superior do dolmen xunto coa cuberta e os outros elementos.
Está, ademais, un pouquiño máis longa, o sea, é máis potente neste sentido que na zona cara a entrada. O esperable por nós, que nos foi así desmontando, dando lavazadas a medida que íbamos excavando, nos foron desmontando preconcepcións, esperábamos que fora bastante extensa cara á zona de entrada. Normalmente, pois, suelen estar moi ben feitas, máis extensas a zona de entrada, frente, por exemplo, ás zonas traseiras ou outros lados. En cambio, aquí, non sei se apreciades que está como un pouco disminuída, que ten menos amplitud que, en cambio, cara a este sentido que é o que está mellor conservado. Outra cousa que temos que é moi bonito neste monumento é que as pedras da coiraza están moi ben colocadas. Foi moi difícil desmontala porque fixemos unha pequena gavia para analizar como é a estrutura do túmulo e da coiraza, e o que vimos é que hai moitas pedras que están colocadas así, é granito, a maior parte é granito polo análisis que fixo Teresa Rivas da pedra que se usou neste monumento, é o granito típico que hai no Areoso. Hai unha porcentaxe pequena de granito co grano un pouquiño máis fino, que é moi puntual no illote, pero que é moi máis abundante na Illa da Arousa, na marxe en oeste, creo que. Aquí a maioría é granito de grano grosso e, ademais, cos cantos moi vivos, o sea, que está cortada e colocada aí, colocada dunha maneira que foi moi difícil arrancar. Está como así, non? Pois moi apelmazada e, ás veces, formando liñas que nos dan idea de que aquí puido formarse ou construirse esta coiraza en varias fases. Aquí vedes a gavia para analizar como se construiu esta estrutura e cando empezamos a retiramos estas pedras que eran máis pequenas, arrancando con forza. Aquí sí que tuvimos que usar pico, creo eu, para poder desmontala, e vimos que había unha serie de pedras que estaban así colocadas en paralelo, que son estas de aquí, que non sei se vedes que sigue máis ou menos esta liña e que ven a coincidir con este anel na súa disposición que está na entrada, que está perpendicular ao eixo da entrada do dolmen, que é este de aquí. Temos así un indicio de que é probable que en algún momento, isto normalmente se construyen en distintas fases, poden ser máis ou menos separadas no tempo, eso é unha cousa que hai que analizar, non se pode saber así solo con isto, pero aquí é probable que construíran primeiro hasta esta altura e logo foran recrecendo polo menos a parte de fora e quizáis a de dentro. Mellor empezou como un anel rodeando unha parte do túmulo e logo refixeron e recolocaron o resto de pedras. Aquí vedes a capa superior da masa tumular, que é o que crea o volumen que rodea a cámara. Pero teño que respirar. Ahora marcho, non digo nada máis. E despois outra cousa que se ve é que de vez en cando apareceron algunha pedra singular que nos aparece no perfil e ten apariencia de que pode continuar incluso debaixo do túmulo que non escavamos, que nos está a indicar que o mellor en algún momento houve algunha acumulación puntual á altura da base da cámara por fora, que pode ser tamén dun proceso constructivo ou dunha estrutura previa que quedou enterrada con esta gran coiraza. O que vedes aquí, nesta parte, é que tamén identificamos con moita claridade todo o sistema de peche con pedras. Non me sale agora o nombre, perdón. Vedes aquí que hai unha pedra grande e outras así como facendo, tapando a parte exterior do dolmen. Sellados. E que están cerrando de maneira moi fina, dunha maneira moi cuidada, todos as diferencias ou os ocos que deixan as pedras do dolmen. O sea, normalmente non coinciden exactamente, quedan algún oco, e con estas pedras están tapando estos ocos cara ao interior da cámara. Ademais, podedes ver aquí que hai unha liña un poquinho máis clara que estamos relacionando co momento de construcción que vemos no interior cos calzos na base do dolmen. O que vedes aquí é a planta da cámara, que, como decía antes Mariajo, ten un total de 10 esteos, de 10 lousas. Esta é a de cabeceira e estas dúas de aquí son unha parella que fan a entrada da cámara, que logo está composta por 3 lousas máis na parte sur
e 4 lousas máis na parte norte. O normal é que teña 7 ou 9, o máis habitual é que teña 7 estelos facendo a cámara e logo un par na entrada ou 4 ou 6, etc. Este é un caso, así como decía Mariajo, un poquinho peculiar, sobre todo tamén porque ten unhas formas bastante irregulares. A planta, teño por aquí os datos, ten no interior como uns 2 metros na parte do espacio, ten máis ou menos 2 metros nesta parte e 60 centímetros xusto na zona da entrada. O interior, máis ou menos, a pedra máis alta ten como uns 2 metros, entonces é unha cámara de bo tamaño que, bueno, pues de outra labazada máis, ao principio nos esperábamos unha cámara máis pequena, sobre todo porque tiñamos o tamaño que se veía no perfil desta lousa que é a de cuberta que cubriría esta zona da cámara. Aquí tedes nesta fotografía aérea outra cousa bastante importante que se identifica neste monumento, que tamén se pode ver en outros sitios, que é como cando se construe esta cámara, o que polo que vemos pola estratigrafía desmontarían calquera horizonte vegetal, a herba, quitarían a terra negra que hai na superficie, a retirarían tamén e construen directamente sobre este chan que é máis mineral, un color máis claro. Tamén nese momento estarían á vista, seguramente, a maior parte de afloramentos que vemos aquí agora, que hai un moi grande ou bastante grande que está como á espalda na parte de atrás da cámara, un aquí que se apoia a coiraza directamente, este de aquí con esta orientación, este no que limita a coiraza, este outro neste sentido, outro máis aquí, o sea que eles están xogando cos elementos naturais que teñen no entorno, o granito e este fondo, esta base amarela, para colocar aquí a cámara. A primeira que colocan sería esta pedra de cabeceira e o resto van apoiándose nela. Chámanos a atención aquí, por exemplo, que na parte sur de toda esta estrutura o apoio é unha pedra co lado fino, co parte máis fina apoiada contra outro. En cambio, na parte de arriba, o máis habitual é que se superpoñan un poquinho diante da outra. Isto é moi habitual tamén nos monumentos megalíticos que moitas veces usan pedras distintas ou cambian o tipo de configuración da cámara para representar de alguna maneira este tipo de espacios irregulares que a eles tanto lles gustan. Outra cousa tamén rechamante é que nesta planta, esta de cabeceira, esta serie de pedras, o que vedes aquí en azul son os carzos, forman como unha especie de arco, mentras que a parte norte ten unhas liñas como máis rectas, que tamén é outro elemento destacado deste sitio. Todas as pedras son granito, hai granito de grano grosso e granito de grano fino, chaman a atención tamén dúas pedras picudas que vedes aquí que chaman moita atención no propio monumento e que fan como unha especie de parella, non están xusto no mesmo sitio, pero sí que están así como marcando algún punto interesante na estrutura do dolmen. A maioría do resto das pedras son todos bloques cuadrangulares, con as formas máis ou menos irregulares. Hai algunhas que son de granito grosso que teñen a forma máis irregular e as de granito fino teñen unhas paredes máis lisas. Incluso pódese ver a simple vista como foron picoteadas para conseguir estas superficies lisas. Unha delas, por exemplo, unha das que ten o grano máis fino é a lousa de cabeceira, que normalmente tamén están mellor traballadas, e outra cousa que destaca é que moitas delas, 3 ou 4, ademais están rotas. Estamos aí tamén agora mirando ou intentando ver cos resultados se romperon cando se desmantelou na idade do bronce co cuncheiro todo a entrada do monumento, quitaron as tapas, non sabemos se romperon tamén iso. Se foi despois, aí estamos traballando neso, aínda queda moita discusión. E isto que vedes aquí é como se xuntan así as pedras por unha banda tocándose os lados menores e por outra apoiándose nunhas nas outras. Outra cousa importante é que moitos destes monumentos megalíticos, e é esperable, teñen algún tipo de arte ou representación gráfica no seu interior. É moi habitual que estén con pinturas ou grabados. Aquí tuvimos a colaboración con Fernando Carreras, que é un dos grandes especialistas en Galicia e en toda España desta manifestación de arte neste momento.
Tuvimos ademais a precaución de non escavar hasta non rascar, non quitar a terra que xusto cubría a superficie dos chantos por se aínda quedaba algún resto, por mínimo que fora, deste arte e el, pois eso, ve un día de traballo, un par de días a examinar as rochas e bueno, concluiu que aquí non había ninguna evidencia de arte de ningún tipo. Unha das razóns que el apunta, que, bueno, é del, entonces por iso vos conto así, pero estamos de acordo, creo que o resto de nós en eso, é que estas rochas en realidad están en moi mal estado de conservación. A superficie dos chantos está moi erosionada, as que teñen o grano grosso aínda están peor que as outras, porque as finas conservan mellor a estrutura, pero veíase en varias delas que estaban como descamándose, non, perdendo superficie. E el relaciona esta alteración destas rochas con que non haxa representación de arte, nin pintura, nin grabado. Para rematar, como xa falou tamén Mochi, estuvimos traballando no Intermareal, vamos a intentar cambiar de nome e en vez de chamarlle Paleosolo, Intermareal, pois sobre todo apareceron eso, con todos os traballos de prospección e de catalogación, apareceu moito material, sobre todo na campaña que fixemos no inverno do 2016, apareceu bastante material, sobre todo nesta zona do Intermareal Oeste, o sea, o antigo Paleochan, nesta zona de aquí, e ademais recuperamos algún de maneira máis puntual polas outras playas, nos mesmos sitios nos que aparecían nos anos anteriores, algunha nesta zona, outra na zona das excavacións dos anos 90. O que vimos outra vez é que aparecía material neste chan de terra tan preta e tan apretada, aparecía material moi ben conservado, ás veces casi os cacharros enteiros fragmentados no sitio, e tuvimos a sorte en 2016 que, pois eso, como todo, non? Pois xusto chegamos no día no que nos chamou a atención e pudemos recoller un elemento moi singular e que está, vamos a decir, a revolucionar a prehistoria e a protohistoria de Galicia. E que esperemos que siga interesando e conseguir financiación para seguir traballando neste tipo de resultados. Esta mandíbula, que é unha mandíbula humana que pareceu fragmentada, que está en moi bo estado de conservación e polas datacións que pudimos facer gracias a que Ramón Blanco Chao aportou a financiación para facelas, pois podemos saber que é unha mandíbula... Non foches ti? Eu non fun. Pois eso, pudemos saber que esta é unha mandíbula da Idade do Ferro. Ter unha mandíbula, ademais, abre un mundo de posibilidades analíticas tremendas que bueno, iremos, a medida que poidamos ter recursos para... Poidamos, digo así, majestático neste caso, non serei eu, pero que se poida ter recursos para analizar a composición dos dentes, o ADN, ábrese todo un mundo de posibilidades que nos permitiría caracterizar como sería esta persoa da Idade do Ferro e quizáis pois, tratar de saber por que está aquí no illote do Areoso. Que isto, nada, ánimo a traballar con toda esta información. Despois localizamos toda unha serie de estruturas en todo o illote. As máis significativas son estas tipo cistas, que non temos nada clara a súa función porque aparecen baleiras, o sea, o mar nos procesos de erosión debe ser que fai como un efecto lavadora, por o que temos falado cos xeomorfólogos, e remexe todo o interior, desmonta as estruturas que vedes aquí, pois eso, en proceso de excavación, e o que vemos é unha estrutura na que se excava o chan, que neste caso é un chan areoso, o sea, bueno, o que falou Mochi antes, este terreno que pode ser intermareal ou previo ao intermareal, aí temos moito que traballar, e que, pois eso, fomos identificando e excavando. Esta, ademais, estaba apoiada, por exemplo, en un par de afloramentos graníticos que había aí. E logo está a outra que tuvimos a sorte de registrar tamén, aquí está a que excavamos en 2016 e esta no 2017, que tamén ten o mesmo xeito constructivo, pois hai un depósito negro que este de aquí, que é o que cubre un poquinho a superficie. Neste depósito así como máis marrón claro fan a excavación e despois colocan toda esta serie de pedras neste burato, facendo pois unha pequena cista ou non sei, que ten máis ou menos 1 metro de diámetro, un pouquiño menos. Entonces son estruturas que cando vallades a charla da illa falaremos máis porque aí aproveitaremos para presentar tamén o traballo que fixo Mariajo en unhas cistas que sí que traballaron na illa da Arousa.
Como resumo, temos un montón de material registrado que está, por exemplo, por aquí, hai xente que por aquí que está traballando con todo este material lítico, cerámico, cos metais, coa fauna, cos carbóns, encontramos aí financiación tamén, e temos centos, porque son 125 polo menos, centos de mostras para poder traballar con elas e seguir avanzando no coñecemento do material que temos extraído. E ora pasa a Santi.